...56 composteiros e 100 lotes de bolsas de reciclaxe forman parte da campaña que se levará a cabo no concello de Chantada. Unha iniciativa que parte da Sociedade Galega do Medio Ambiente e na que colabora o concello de Chantada. O programa de reciclaxe a través da compostaxe doméstica foi presentado esta mañá na Casa da Cultura da Vila. Un acto no que estiveron presentes o presidente de Sogama, Luís Lamas, e diferentes membros do goberno municipal entre os que se atopaba o alcalde. Manuel Varela agradeceu a Sogama o apoio prestado para levar a cabo unha iniciativa que contribuirá tanto ao mantemento do medio ambiente como para o aforro do concello na xestión do lixo, aínda que, engadiu o alcalde, o concello teña un mes de retraso no pago a esta empresa. De alguna maneira nos vai a demostrar, ou nos está demostrando con este apoio, que vamos a ser capaces de abonar as nosas hortas, facer unha recollida selectiva, por así decirlo, como Dios manda, e aforrar diñeiro, como decía. Si funciona ben isto, tamén o concello podría poñer algo, porque deducimos coste de vertido de basura. Cada tonelada de basura que vertemos, pois costa o concello 52, 53 euros. Que, por certo, hai que dicir unha cousa, e eu sei que nese aspecto tamén está contento co concello de Chantada Luís Lamas, non? Vamos retrasados só un mes no pago da Sogama, non? Digamos que ahora todos os finales de mes faise o pago do mes anterior. Bueno, pois agora a finales de marzo estaremos pagando xaneiro e teríamos que estar pagando febreiro, pero bueno, intentaremos poñernos ao día o antes posible, porque, bueno, o vosso comportamento con este concello é bo, o comportamento non conmigo nin con Castor, sino cos ciudadanos é bo. Entón os ciudadanos de Chantada van intentar poñerse ao día con Sogama tamén. Sogama suministrou gratuitamente ao concello chantadinos composteiros, así como tamén as bolsas de reciclaxe. Os primeiros contan con 360 litros de capacidade. Dos 56 doados a Chantada, 43 xa teñen destino en diferentes casas semi-rurais do concello que quixeron apuntarse voluntariamente a este programa. Deste xeito poderán converter os restos orgánicos en abono de alto poder fertilizante que poderán utilizar en xardíns, hortas e terras de cultivo. Unha iniciativa que xa se puxo en marcha noutros concellos e que depende da vontade das entidades locais e dos veciños para o seu funcionamento. E neste asunto no que estamos a falar do compostaxe, no tema da recollida selectiva, se os concellos non se implican, pois nada. E decía o alcalde algo que é moi importante, non? Os veciños non hai que rogarlles coas cousas, e tampouco os concellos. Por iso, para nós é moi importante cando é un concello, como foi o caso de Chantada, que di, oiga, queremos facer algo nesto, que se pode facer? Porque no momento en que ti, claro, se ti lle dixo aos alcaldes, oye, que chegou 50 composteiros, de momento, cando ollen a palabra dar, de momento damos, e logo xa falamos do que hai que facer. E iso logo non funciona, porque hai moitos que ali se fixeron no seu momento, en fin, algunha campaña de compostaxe doméstica, que os composteiros quedaron nalgún local municipal siquiera sin repartir, non? Entonces, se o alcalde ou os concelleiros teñen interés, ese asunto de momento vai a funcionar. E se despois xa os veciños e veciñas, pois efectivamente, como ben decía el, son os interesados, non hai que ir a rogarlles con eles, pois eso vai a funcionar. Eu non sei se... Unha vez que os composteiros estean distribuídos e ubicados, serán inspeccionados por personal municipal para certificar o correcto emprego dos mesmos. Aquí se vai a poñer en marcha, como se puxo en outros sitios, co mismo número, porque 50 é un número manexable, non? Para que as persoas do concello, porque isto non é entregar ao compostero e acabouse, vai haber un seguimento que vai a facer o personal do concello para ver como funciona, e sobre todo, que é o importante, para que aquelas dúbidas que lles poidan xurdir a ustedes, bueno, pois que eles ya solucionen a medida do posible, que seguro que sí, porque a cousa tampouco é que teña demasiada dificultad. Unha tarefa que reforzarán con material divulgativo, como este manual de compostaxe que explica paso a paso todo o proceso de elaboración. Un traballo de separación orgánica, práctica habitual ata fai pouco no rural galego, que se debe facer por dúas razóns, unha medioambiental e outra de aforro. A planta de transferencia de Chantada, que está a ser utilizada actualmente por 6 concellos do arredor, procesou un total de 8 toneladas e media de lixo no 2011. O obxectivo é que se diminúa nun 10% esta cantidade, algo que se acada a través da reciclaxe. Entón, isto da compostaxe non é nada raro, nada extraño, é o que toda a vida se fixo. A única diferencia, se vostedes me permiten, é que antes se facía pois en pilas, se facía en montós nas hortas, e hoxe pois hai, en fin, estes composteiros, pero que, como ustedes comprenderán, o único que fai é, oiga, facilitarnos a todos un pouco o traballo. E nós o que tratamos é de que isto se recupere.
insisto, para que vayan menos residuos, esa é a parte fundamental, pero tamén, efectivamente, para que o Concello pague menos e para que vostedes, efectivamente, pois teñan ese menos coste e o Concello poida dedicar esos cartos a outras cousas. Por outra banda, tamén se repartirán bolsas de reciclaxe entre os veciños do rural que así o soliciten. Deste xeito será máis doado separar papel, vidro e plásticos e depositalos nos contedores correspondentes situados ben nas parroquias ou na vila. Se critica, sobre todo na zona rural, se critica a falta de contenedores. E se ven aos concellos, oiga, ponme contenedores normalmente amarillos e tal. Miren, en Galicia o número de contenedores non se poñen pois porque se van sementando, non? Se poñen porque hai unha ratio de número de habitantes e en función de eso se colocan. E estamos sempre por riba. Cal é o problema? O problema é que a parte boa que temos de vivir onde vivimos e de que pois vivimos espallados no territorio, un aquí, outro a 5 kilómetros, esa é a parte boa que todos vostedes disfrutan. Pero ten a parte mala, e é que o que vive a 5 kilómetros do veciño, pois, señores, é imposible ter un contenedor cada un. Eso é imposible, témolo que asumir. Polo que nos debemos concienciar e reciclar aínda que teñamos que levar os residuos ata un contenedor que estea lonxe da vivenda, como, por exemplo, pode ser o de vidro. Que é moi importante, por dúas razóns. Primeiro, porque o vidro se recupera ao 100%, é dicir, usted unha botella de vidro converte en calcín e recupera toda. Iso é moi importante. E segundo, porque ten moito peso. E, polo tanto, se vostede o quita dos contenedores que van a Sogama, pois, evidentemente, aí están se aforrando moitos cartos. E é algo que vostedes poden ter apilado, non cheira, non plantea problemas. E o papel exactamente o mismo, non causa ningún problema. Que esta non é unha labor do Concello, por moito interés que lle poña, nin é unha labor de Sogama, nin é unha labor da Xunta, é unha labor de todos e cada un de nós, non? E por iso digo que me iría satisfeito se vostedes isto o comentasen cos seus veciños, si, como ben decía antes o alcalde, agora hai 100 lotes de bolsas, o problema non han ser as bolsas, cartos non temos moitos, pero para isto sí, si mañá de oga é que temos outros 100 veciños que queren bolsas, se nós conseguimos mellorar a recollida selectiva, se agora salimos aquí e vamos a un contenedor xenérico, veremos que hai envases ese contenedor. Mire, é que dá o mismo traballo deixalo nun contenedor que deixalo noutro. Por lo tanto, o único que pretende o Concello con isto é que vostedes teñano máis fácil. Despois deste consello, deu remate a presentación deste programa ao que xa se sumaron numerosos veciños de Chantada, que despois do acto recollían o correspondente composteiro, así como as bolsas de reciclaxe. Engadir que aínda quedan por distribuir 12 composteiros e numerosas bolsas, polo que os veciños interesados en participar neste programa deben apuntarse no Concello de Chantada. Eu se sabía que vostede